a ninguna empresa un estudo de mercado sobre cal sería a aceptación de un produto destas características. Por qué? Porque parecenos que partimos do coñecimento dunha determinada realidade e da percepción recollida e entendemos tamén que é real dunha necesidade que ademais foi coberta con anterioridade por outros medios que lamentablemente desapareceron e que xa non existen, por tanto hai un espazo claramente aberto. É dicir, non pensamos que precisásemos un estudo de mercado para saber que hai espazo para un medio de comunicación en galego neste país e para un medio de comunicación que defenda cuestións básicas como a lingua, a cultura ou os dereitos de Galiza como país. Non pensamos que para iso sexa preciso un estudo de mercado. Temos a convicción de que existe ese espazo, de que existen centos, miles de persoas que precisan dese medio, porque isto é o que estamos percibindo todos os días en todas partes. Isto é o que xorde nas conversas, é o que xorde nos debates, é o que xorde nas análisis que se fan cando se produce calquer acontecimento social de interese, é o que podemos tamén percibir nas redes sociais, é o que estamos constantemente sentindo. Por tanto, partimos desa certeza, non desa hipótese, é desa certeza. Nos entendemos que é unha certeza, podemos estar equivocados. Espero que non